un grupiño de avespóns asiáticos, Vespa velutina, acosan a un avespón europeo, Vespa crabro, ata que se retira dun burato nunha árbore na que semella que hai algo de comida ou mesmo podería conter o niño da europea. Trátase dunha especie que leva en Galicia moitos anos e que non soe provocar problemas no campo, donde conviven perfectamente con apicultores e abellas, salvo casos contados. Sen embargo, dende o ano 2014, como consecuencia da alarma social que se creou debido á Vespa velutina, a Vespa crabro foi moitas veces destruída porque a confundían coa Vespa asiática. Thank you.